Benvidas e benvidos ás persoas presentes, aos asistentes. Moitas grazas ao Consello por coordinar e programar esta actividade que foi proposta, como xa se dixo antes, polas tres seccións comentadas de Pensamento, Ciencia e Patrimonio. A cuestión enerxética, e perdade se vou ler para ir un pouco máis rápido, é sen dúbida unha cuestión urxente porque cada vez é máis evidente que as cantidades inxentes de enerxía que require o modelo globalizado, grazas, o modelo globalizado no que estamos instalados son insuficientes, non existen, digamos, en cantidades ilimitadas. Temos postas as nosas esperanzas moitas veces en distintas solucións tecnolóxicas que non obstante non terminan de callar por diferentes razóns ou que son contestadas polos custos adicionais que aparellan. Quizáis, e isto é unha hipótese, porque o que está realmente en crise é o modelo social e económico subxacente. Nesta primeira xornada queremos ou trataremos de situar a cuestión da crise enerxética de xeito xeral para que nas seguintes sesións, a sesión de hoxe pola tarde e a de mañán pola mañán, podamos abordar os aspectos ambientais, sociais e económicos en chave galega. Teríanos gustado contar coa industria que porque razóns de axenda fundamentalmente tivo que rexeitar o noso convite. As cuestións a debate son numerosas, xa que nos movemos entre a necesidade do cambio, como moi ben comentou Teresa, e a controversia pola dirección que debe tomar ese cambio nestas cuestións. Así, agora mesmo, e a traveso dos nosos invitados, de Rosa Regueiro e de Xavier Lavandeira, que falará a continuación, poderemos reflexionar sobre a situación actual, as súas causas, cales son as solucións que existen, tanto polo lado da produción como do consumo, ou tamén podemos pensar en que outras crises van aparelladas con esta da que estamos a falar, a enerxética. É para min un placer presentar a Rosa María Regueiro, profesora titular de Economía Aplicada, polo tanto compañeira na Universidade de Santiago de Compostela, ela doutora en Economía Aplicada e Maxíster en Economía Sectorial Internacional, pola USC tamén. O seu labor investigador divulgativo de transferencia céntrase no campo da economía da enerxía, especialmente da enerxía eólica, así como das implicacións socioeconómicas e ambientais da transición enerxética. Polo tanto, completamente ha caído o seu campo de estudo á reflexión que nos queremos traer aquí. No campo da investigación forma parte do Grupo de Bioeconomía, Economía Ecolóxica e Recursos Naturais da Universidade de Santiago. Foi investigadora principal de proxectos internacionais nas convocatorias Horizon 2020 e Programa Prometeo, así como membro de equipos de investigación no desenvolvemento de proxectos en convocatorias nacionais e autonómicas. Sempre todo elo vencellado co ámbito da xestión dos recursos naturais, o seu impacto, entre outros. Lidera tamén contratos de asesoramento con institucións públicas dirixidos fundamentalmente á mellora de eficiencia enerxética e á loita contra a pobreza enerxética. É autora ou coautora de libros como O negocio eólico, A propiedade do vento galego ou, máis recentemente, Tecnoloxía e sustentabilidade da enerxía eólica, preguntas e respostas, da que é coeditora. Ten escrito máis de 25 artigos publicados en revistas científicas de máximo impacto e é membro activo da Asociación de Economía Crítica de España, que celebra o seu congreso esta semana. A semana que ven. E, polo tanto, lle agradecemos que no medio de todo este jaleo e todo este traballo se achegue a pensar con nos un poquinho. E nada máis, moitísimas grazas, Rosa, por vires e teu auditorio. Bo día. Moitas grazas, Ana. Para min é María un
prazer estar aquí e fago extensivo agradecemento ao resto de persoas do Consello da Cultura Galega que tiveron a ver terme hoxe aquí. Vou a tomar prestadas unhas palabras das dúas mulleres que me precederon na palabra, na presentación, cando a presidenta do Consello facía referencia aos límites e cando Teresa facía referencia ao impacto sobre o territorio, sobre as comunidades locais. Van a ser dous elementos clave a hora de entender como é a crise enerxética actual, que non ten nada que ver ca crise enerxética, digamos, tradicional, da que puido haber no 1973, pero que en este momento xa máis ben ten tintes do que nós denominamos crise ecosocial, que xa ese nome une ecoloxía, economía e, sobre todo, sociedade. Nunha hora é absolutamente imposible poder sintetizar o que eu consideraría relevante para Galicia desde a perspectiva enerxética, pero vou a tratar de soltar unha serie de pinceladas, sempre unindo as disciplinas da economía da enerxía, a economía ecolóxica e a economía dos recursos naturais ou bioeconomía. Bueno, como lles estaba a dicir, na actualidade estamos en crise enerxética. Digamos que a crise enerxética que empezou no ano 2022, que como todos recordamos, unha vez que estábamos máis ou menos salindo da pandemia COVID, estaba vinculada ca guerra de Rusia e Ucrania, bueno, pois esa crise é unha crise que sí que ten, no fondo, unha coincidencia co que antes les decía dunha crise enerxética tradicional, como puido ser a de 1973, que foi unha crise enerxética fundamentalmente de mercado, desaxuste entre oferta e demanda, casi centrada no petróleo, e un arreglo, digamos, a través dos precios. Neste momento, a crise enerxética que temos é multifactorial. Supera ese desaxuste de mercado. E, polo tanto, aí temos que ter en conta factores físicos, que é onde están os límites, eses límites do planeta, eses límites dos recursos, que despois falaremos deles. Hai límites e hai factores socioeconómicos, tamén técnicos e tamén ambientais. Pero non son solamente exclusivos os ambientais, como moitas veces se di, nin son solamente exclusivos os enerxéticos. E isto ten moito que ver con que o modelo enerxético é un modelo que funcionou e funciona moi ben para o sistema económico que acompaña, como decía antes, dunha forma moi acertada Ana. Isto ten que ver ca globalización, pero a globalización moitas veces deixa de lado os intereses e o apoio ao territorio local, no ámbito local. Entonces, aquí hai que ter en conta eses límites que marca a biosfera. Sin querer facer publicidade a ningunha marca, non temos máis planeta que este, pero sí sabemos que hai recursos, sean enerxéticos ou non, que teñen límites e afectan moito no sistema enerxético. Tanto que falemos de fósiles, como despois es vou a indicar cando falamos tamén das renovables. Os límites están aquí para todos. A cuestión é ver como nos adaptamos frente a esos límites. Unha cuestión importante relativa a esta, digamos, nova cuestión enerxética, nova crise enerxética e a pobreza enerxética. Tamén falaremos desto. A pobreza enerxética non é unha problemática que nacera agora en España e en Galicia. Hai moitos anos que existe, pero non hai tantos anos que se empezaron a poñer medidas. E o resultado destas medidas difire moito entre países, incluso entre comunidades autónomas. Bueno, pois aquí tamén temos unha cuestión sobre a que temos que actuar. E outro elemento importante que xo citei antes son as tensións xeopolíticas estratégicas. Se hai unha tensión entre Rusia e Ucrania, se hai unha guerra que poida afectar o entorno dos países árabes, se hai calquer conflicto bélico que poida dificultar, por exemplo, o tránsito no Estreito de Hormuz, isto vai a ter implicacións a nivel enerxético e vai ter implicacións, ao final, seguramente, na nosa factura enerxética. Ben, como eu dicía, si, houve cambios, estamos nun período de transición enerxética, estamos nun período de descarbonización, houve cambios, pero seguimos prácticamente igual. Por que? Bueno, porque o consumo de enerxía primaria, hasta os últimos datos actualizados pechados, que son do ano 2021, sigue centrando o interese, sigue centrando a forza no que son as
fontes enerxéticas fósiles. Variou a proporción, e sí, hai unha presencia máis destacada das renovables, pero como veremos despois, as renovables teñen unha función estrictamente complementaria na produción de electricidade. Este é un dato importante. E, ademais, a enerxía primaria é a enerxía que vamos a dispor para transformar e despois utilizar ou ter a enerxía secundaria. A electricidade é unha enerxía secundaria, pero o petróleo, o gas natural, é unha enerxía primaria que despois se queimará ou se transformará pola tecnoloxía que sea para obter esa enerxía secundaria. Claro, os recursos fósiles teñen unha ventaxa moi clara frente ás renovables, e é que teñen unha taxa de retorno enerxético altísima. Que quere dicir? Quere dicir que cun pouco uso deses recursos, cunha pouca cantidade, obtemos a cambio unha relación de enerxía que proporcionan moi alta. E iso, claro, ten un interese no marco do desenvolvemento económico fundamental. Neste gráfico, estamos arriba de todo, donde está esa frecha nun cadro vermello. É dicir, a base do carbón a nivel mundial, centrada fundamentalmente o seu consumo en China, o petróleo, tamén, por exemplo, no sector dos transportes, da petroquímica, o gas natural, e despois, aí, nesa parte superior, é onde están as renovables. Obviamente vemos que a súa participación foi aumentando, pero non é unha participación que vaya a sustituir de hoxe para mañán, digamos, a contribución fósil. Non vai a ser así, porque o sistema non está diseñado para que sea así, e cando menos, de forma inmediata, menos. Non pode ser. Xa adiantei, ten unha diversidade de aplicación, claro. Temos desde a industria, o sector petroquímico moi importante, o sector doméstico, o transporte. De momento, o transporte de mercadorías non o podemos imaginar con fontes renovables. Utilízase, pois, con grandes convois, con grandes camións que utilizan recursos fósiles. E aquí temos que identificar, por un lado, están as fontes fósiles puras, como pode ser o petróleo, o carbón e o gas natural, e está o uranio, que é fósil, pero realmente química. Está dentro do mesmo grupo, pero sempre nos gusta facer esta matización. Neste gráfico, quixen recoller para un horizonte que está aí á volta da esquina, 2030, como sería a demanda de petróleo por escenario. E aquí hai tres escenarios. O escenario STEPS, que sería o escenario actual no que estamos, cas medidas que teñen aprobados os distintos gobernos. O escenario APS, donde se aplicarían determinadas medidas paliativas para reducir as emisións. E o escenario NZE, que é o óptimo, que é de emisións cero netas de carbono. Claro, en función de que escenario se aplique e en que sector a demanda pode ser máis ou menos. Por exemplo, se miramos no transporte, se seguimos como estamos, vemos que a demanda de petróleo vai ser moito máis intensa que se vamos a un entorno de emisións netas cero. Por qué? Porque aí potenciaríase o que é o uso de transporte electrificado ou con outras tecnoloxías mixtas, como pode ser a través do hidróxeno ou de outro tipo de, digamos, combustibles verdes. Se vamos á industria e á produción enerxética, estamos nunha situación semellante. É dicir, a situación actual, o escenario actual sigue sendo máis intensivo. E aquí temos distintas actuacións ou distintas formas de enfocar esa transición en función das políticas enerxéticas que se poñen a cabo, que ten, obviamente, impactos a nivel ambiental, a nivel social, a nivel económico, territorial, etc. Por lo tanto, o abano é amplo, o horizonte 2030 é corto, está aí xa a volta, e non hai moito marxe de actuación, por moito que a ciencia está avanzando, que sí que está avanzando, e hai que poñelo en valor. Claro, había un dato importante. Históricamente non había problema de abastecemento. Pensábase que o petróleo de calidade iba a ser abundante sempre, hasta que no ano 2010 a propia Axencia Internacional da Enerxía dixo que non.
Dixo que estábamos ante o que era o pico máximo de produción estimada. Que quería decir isto? Pois, a grosso modo, quería decir que a partir de entonces, esas reservas de calidade máxima que estaban identificadas, no caso do petróleo, e despois tamén se fixo para o gas natural, xa non se podía garantizar que se volveran a replicar, senón que a partir de agora, o máis seguro é que nos fóramos a un escenario de menos cantidade de petróleo e de menos pureza. Claro, isto que implica? Menos cantidade, menos pureza, normalmente implica máis profundidade e, polo tanto, máis custo. E cando falamos de custes, hablamos de custes totais. Os economistas sempre estamos, contando o euro do que son os custes técnicos, os custes de extracción, os custes, en este caso, de refino, como pode ser no caso do fracking. Pero é unha alerta a ter en conta. E, insisto, identificouse tanto para o caso do petróleo inicialmente como despois do gas natural. Isto non quere decir que todos os países produtores e exportadores de petróleo no ano 2010 chegaran ao pico oil. Houve países que xa tiñan identificado antes e houve algún país que chegou no ano 2018. Pero está aí. E a cuestión é non solamente saber a dimensión desa reserva, que é importante, porque, polo tanto, dinos a cantidade da que vamos a dispoñer, senón tamén a velocidade que vamos a poder extraer ese petróleo e que vamos a poder dispoñer del, porque así se atenderá o consumo, que é o que está sempre detrás desa demanda. Neste gráfico poden ver hasta o ano 2021 unha relación máis clara entre o primeiro anual dos recursos descubertos, dos que se poden desenvolver e dos consumidos. Esta liña intermitente de puntos verdes é a que marca a tendencia do consumo. E vemos unha clara brecha entre o que sería a evolución desas, digamos, reservas descubertas que teñen unha clara liña descendente e o que son as reservas que se estima se van a poder desenvolver, que teñen unha evolución errática. Co cal, tendo en conta isto, e nós aquí sempre temos en consideración o que son os aportes de científicos e de profesionais que traballan directamente neste campo, máis alá dos economistas, pois a situación é preocupante, é para tomar medidas e telo moi en conta. Pero as disparidades no ámbito enerxético fósil están afectando de forma diferente por territorios. Isto que quere decir? Bueno, pois quere decir que hai países que son importadores netos e hai países que son, hasta esta data, exportadores netos. Importadores netos, por exemplo, China. Por exemplo, China é un importador neto de petróleo. China, a gran fábrica do mundo, necesito para manter a súa intensidade produtiva. Pero tamén a Unión Europea. A Unión Europea, despois veremos, fixo un cambio drástico. A Unión Europea dependía case nun 50% do petróleo e gas natural de Rusia. E tuvo que facer un cambio, que despois enlazaremos con esa tensión xeopolítica. Pero tamén Xapón ou India. E quero centrar a atención sobre India a propósito, porque a India, é curioso, é unha importadora neta. India importa de Rusia, pero India en este momento é a intermediaria número 1 da venta de petróleo no mundo. Ou dito de outra maneira, países ou a propia Unión Europea que antes se compraban petróleo directamente a Rusia, agora compranllo indirectamente vía India e, polo tanto, máis caro. Entón, isto é como un encaixe de intereses e de poder. E o papel de India está sendo absolutamente importante, tanto no presente como no de cara ao futuro. Exportadores netos, os países árabes, que teñen vantaxes productivas que non teñen outros países a hora de obter o petróleo e tamén o gas natural, Rusia ou, por exemplo, Estados Unidos, con unha mestura de, digamos, extracción convencional e o famoso fracking que lle permite ter certas vantaxes, sobre todo a hora do consumo interno. Pero que di este gráfico? Este gráfico fálanos dunha triste realidade, que é a dependencia enerxética. Aqueles países que non teñen recursos en propiedade non lles queda máis remedio que importalos. E esa importación é o que mostra fragilidade, porque ante un momento de tensión e que, polo tanto, derive nunha cerrazón do que é o petróleo ou o gas natural disponible e que leve ao aumento dos prezos, é cando os consumidores o sufren. É cando isto repercute máis directamente sobre a sociedade.
Neste gráfico querenxenlles recoller desde o ano 1861 ata prácticamente a actualidade a evolución dos precios do petróleo. Bueno, aquí temos, estaría o máximo diario alcanzado, que foi no ano 2008, xusto cando estaleu a crise sistémica, pero despois aquí podemos ver esa evolución, aínda que están moi concentrados, estes picos obedecen, por exemplo, aquí o temos o pico derivado ca pandemia COVID. Na pandemia COVID, cando todo o mundo estaba confinado, cando apenas había produción, por que o petróleo estaba barato? Porque non había consumo, non se lle daba salida. Entón, había países onde lle era moito máis costoso ter almacenado ese petróleo que extraelo. Entón, había que dar salida e ainda así non se lle podía dar porque non había movimento de consumo nin de producción. Pero, con todo, esta imaxe do prezo do petróleo non ilustra todo, porque se nós miramos, por exemplo, os precios medios anuais de electricidade para España, que son datos públicos, vemos que xa desde o ano 2018 o precio de electricidade en España estuvo subindo continuadamente e nin siquiera baixou durante a pandemia COVID. Entón, claro, hai matices importantes a ter en conta que teñen que ver por ese proceso globalizador, pero que tamén teñen que ver pola estructura de mercado propia de cada país. E aquí dispoño, xa para finalizar este apartado, o que sería unha evolución na figura 8 da demanda total de petróleo e do crudo e do precio por escenario. A liña azul é o escenario actual, cas medidas enerxéticas actuais. Co cual, se por exemplo miramos a demanda de petróleo e do precio, a tendencia é claramente a manterse como estamos ou lixeramente a subir, como se ve no caso dos prezos. A liña naranxa, non sei como se... naranxa sería un escenario intermedio donde empezan a primar máis esas actuacións máis medioambientais e máis de eficiencia enerxética, e a verde serían as de emisións netas cero, donde obviamente, se é así, esa demanda enerxética caería e, polo tanto, tamén caería o precio. No caso do gas natural, exactamente o mismo. Normalmente a evolución do gas natural e do petróleo van parecidas en termos de extracción, non tanto en termos de prezo, porque os mercados que o fixan, aínda que xa son mercados cunha alta volatilidade financeira, están radicados e funcionan de algún xeito un pouco diferente, pero no fondo o impacto segue a ser exactamente o mesmo. Isto ten que ver co que antes lles indicaba da importancia dos límites. É dicir, para que se poida extraer o petróleo, para que se poida extraer o gas natural, o carbón, para que se poidan construir parques eólicos, necesitamos minerais, metais e terras raras. Isto que implica? Isto que implica que necesitamos ter en conta os límites desos recursos, porque senón non se vai a poder levar a cabo ese proceso de hipertecnificación que se necesita para realizar esa extracción. Bueno, pois aquí neste gráfico podemos ver o que pasou de forma comparativa desde o ano 2020 hasta o ano 2022. Entón, en verde está a relación 2021 e en naranxa a relación 21-22. Se facemos un pouco de memoria, podemos recordar que cando estamos en plena pandemia COVID, por exemplo, a planta de Stellantis en Vigo tuvo que parar, non pudo fabricar coches durante unha temporada porque non había chips. E por que non había chips? Porque non había litio suficiente ou non chegaba ás factorías. Bueno, pois esta escaseza dun material crítico, pero un material importante para un sector económico como do transporte, tamén se traslada ao ámbito enerxético. É dicir, necesitamos de determinados minerais, de determinados materiais para poder levar a cabo estas instalacións que ao final nos permiten realizar o proceso non solamente de extracción, sino tamén de distribución e de comercialización. Con todo, seguiron os investimentos, sí, os investimentos teñen que seguir, e se miramos a evolución por tecnoloxía, investimentos a nivel mundial, vemos que, no caso do petróleo, houve un descenso no que tería que ver a época COVID, pero rápidamente volveu a subir. Igual que estamos nun período de transición enerxética que vamos cara a emisións cero, vinculada á descarbonización, pois tamén a esa instalación enerxética de baixas emisións. É dicir, isto estános un pouco a decir onde se están concentrando os intereses dos inversores á hora de
actuar ou de invertir o capital no sector enerxético. Sector que, por certo, todos sabemos, pero compre sempre recordar, é altamente intensivo na demanda de capital, pero non é intensivo na xeración de emprego, e moito menos na xeración de emprego estable, de emprego duradeiro. Entón, vemos que o sector do ámbito petrolífero é o que sigue aumentando e, sobre todo, tamén as actividades vinculadas a esa descarbonización ou tamén a eficiencia enerxética, unha pata importante neste modelo de transición. Como comentaba hai un momento, unha lectura importante é o impacto xeopolítico estratégico. A dependencia da Unión Europea, que é o ámbito que nos colle máis cerca, con respecto ao gas natural e ao crudo de petróleo, é tremendamente significativa. Como lles comentaba antes, no caso de Rusia superou o 40%. E como todos sabemos, houbo que tomar medidas cando estalou o conflito bélico de Rusia con Ucrania. Bueno, pois, miren, no caso da Unión Europea 27, o que é a dependencia con respecto a Rusia, no que é o gas natural, o carbón e o petróleo, é máis que significativo. Aquí o temos representado en este gráfico, color naranxa, e nos está indicando que no caso do gas natural o 37% viña de Rusia. No caso do carbón o 20% e do petróleo o 25% referido a produtos crudos de petróleo. No gráfico da dereita vemos que esas importacións tamén están localizadas de outros países. Por exemplo, para a Unión Europea é estratégico o papel de Noruega, é fundamental, non solamente por proximidade, que tamén é por ubicación, sino polos aportes e polo certo respiro que lle pode dar no aprovisionamento de gas natural. Con todo, recordemos dúas cuestións. Unha é a importancia da India, que lles comentaba antes, e outra a importancia de Estados Unidos. Todos sabemos que no medio desta tensión, houve un acordo firmado entre a Unión Europea e Estados Unidos para o aprovisionamento de gas natural. Este gas natural non ven a través de gasodutos, non é posible técnicamente, a través dos pipelines, ven a través de buques gaseiros. E o gas natural que ven nos buques, cando chega aquí, hai que regasificarlo, é dicir, hai que asumir outro custe para que ese gas natural, digamos, este en condicións óptimas para ser usado. Entón, é como se está cambiando un pouco o enfoque da dependencia. Muda cara a Rusia, pero vai cara a Estados Unidos ou vai cara a outros países. É dicir, un territorio que non ten recursos propios ten que buscar garantía de abastecemento. E ten que buscar garantía de abastecemento que sea continuada e que sea segura no tempo. Claro, e se nos apuramos máis, que sea tamén sostible no prezo, que no caso de gas natural non é cuestión fácil. Como eu dicía, hai implicacións diferentes por países. Por exemplo, no caso da dependencia por países con respecto a Rusia, España é do país que menos dependencia ten, por exemplo, de Arxelia, pero hai países como pode ser Polonia, como pode ser a República Eslovaca, como pode ser Dinamarca ou como pode ser Bulgaria, que teñen un volumen de exportacións moi importante, en algún caso máis do 50%. Entón, claro, as decisións estratégicas que teñan que tomar estes países poden ser máis ou menos drásticas en función desa capacidade de negociación e tamén da demanda que teñan que asumir en cada un dos momentos. Desde o punto de vista social, algo que no ano 2024 é unha realidade gravísima, o impacto da pobreza enerxética. Para min, personalmente, que me gusta este ámbito desde calquera das perspectivas, teño que recoñecer que este é o que máis me preocupa, porque a pobreza enerxética e os seus estadios previos, a vulnerabilidade e a desigualdade enerxéticas témolas aquí, ao noso carón. Se temos en conta, por exemplo, o informe publicado polo Instituto Nacional de Estatística no ano pasado e, ademais, curiosamente, formando parte dun informe da evolución dos Obxectivos do Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030, donde o ODS 7 é o que indica enerxía sostible e eficiente para todas as persoas,
Pois mostra un dato pouco esperanzador, que é o indicador de población que non pode manter o seu fogar quente en condicións de climatización óptimas, aumentou 3,6 puntos desde o 2015 a 2021, mentras que no resto da Unión Europea disminuiu 2,7 puntos. Isto por que ten que ver? Isto ten que ver por moitas cuestións. Ten que ver polo patrón de consumo, ten que ver pola evolución dos precios de enerxía que falaremos deles a continuación, fundamentalmente polo sistema de fixación de precios de enerxía, ten que ver polas medidas que se poñen en marcha de paliación e, sobre todo, de prevención da pobreza enerxética. Porque a pobreza enerxética, como eu lles comentaba, ten dous estados previos. A desigualdade e de vulnerabilidade. Se somos capaces de actuar aí, seguramente non vamos a erradicar a pobreza enerxética, pero vamos a reducir notablemente. Entonces, a prevención que a temos moi en conta cando aplicamos, sobre todo cando falamos de economía da empresa, tamén é necesaria no ámbito das políticas, e sobre todo das políticas enerxéticas, de establecer medidas ad hoc a cada territorio, en función das debilidades que teñan e que afecten, en este caso, a este patrón. Os que traballamos en pobreza enerxética sabemos que a súa medición é unha tarefa moi complicada, non existe unanimidade do criterio, polo tanto, moitas veces o que facemos é poñer en común distintos indicadores, pero a verosimilitude dos datos que temos sale precisamente cando esos indicadores que están plantexados desde ópticas e esferas distintas converxen todos no mesmo resultado. Entonces, quédanos todavía un traballo moi profundo que facer en este aspecto. É unha realidade peligrosa que cada vez está máis presente. Non solamente, en este caso, que cando valoramos a poboación que non pode ter o seu fogar quente é unha pobreza enerxética visible, sino que nos chamamos a pobreza enerxética oculta, que falarei dela moi timidamente cando xa para concluir fago unha reflexión sobre o caso de Galicia. Isto ten que ver con cuestións de renda, por suposto, e se aquí comparamos cos datos que nos dá a Axencia Internacional de Enerxía como é a evolución do consumo enerxético por quintil de renta comparando as economías máis avanzadas que as economías emerxentes ou en vías de desenvolvemento, vemos como hai unha distorsión clara. En eses quintiles de renta inferiores é onde o consumo é menor porque non se pode facer cargo, en moitos casos, do abono das facturas ou do custe, ou incluso non se pode ter unha vivenda en condicións de habitabilidade óptimas desde o punto de vista de minorar a pobreza enerxética, que iso ten que ver ca eficiencia enerxética. E vamos ao temido sistema marxinalista de fixación de precios, que é o responsable de parte dos nosos males. Tendo en conta as explicacións que nos dá, por exemplo, o profesor Jorge Fabra, que é un dos expertos máis reconocidos non solamente en España, sino a nivel internacional, do ámbito enerxético, en particular do sistema marxinalista, o sistema marxinalista de precios é un mal chamado sistema marxinalista. Chamámoslle sistema marxinalista porque sí, fixa o precio a última tecnoloxía que entra, entón fixa a última unidade marxinal. Pero non é marxinalista porque, para que o fora, tiña que cumplir a condición de que todas as tecnoloxías que participan aí, e, por exemplo, esas que lle teño aí relacionadas, teñen que ser homoxéneas de cara á produción, e non o son. Por exemplo, a solar produce electricidade, fundamentalmente de día, e cando hai radiación suficiente. A eólica, cando hai recurso de vento óptimo. A hidráulica, cando os grandes embalses e os mini embalses teñen unha capacidade mínima de seguridade para poder producir. A nuclear está funcionando sempre, non paramos as centrales nucleares. E o gas tamén usamos máis ou menos intensivamente del en función da demanda que está programada. Entón, non son homoxéneas na produción e esta é unha condición para que o sistema sea puramente, desde o punto de vista técnico, chamado marxinalista. Entón, chamamos marxinalista por esa unidade última que entra no sistema, pero nada máis. Brevemente, como funciona? En España ten unha particularidade moi especial e é que quen vende a enerxía e quen a compra son os mesmos. Esa é a primeira característica. As mesmas empresas venden e as mesmas empresas compran. E cásase a oferta ca demanda en base á estimación para o día seguinte.
Entón, chegamos ali e decimos, bueno, pois eu teño unha demanda na hora 1, por cada unha das horas do día, de 15 gigavatios. Entón, vai a entrar a tecnoloxía, como se fora un paseo que van da man, por orden de prioridade. Teñen prioridade a nuclear e as renovables, porque son as que, digamos, son, entre comillas, porque a nuclear sabemos que non produce emisións de CO2, pero ten outros impactos importantísimos, son as que son máis benévolas co entorno e, teóricamente, as máis baratas. Entón, bueno, imaginémonos no día 1, necesito 15 gigavás. Vale, pois teño, ese día, ofértanme 10 de nuclear. Perfecto. Pero faltame 5. Non teño solar, pero teño 5 de eólica. Moi ben, pois cortaría no 5 de eólica. 10 máis 5, 15. Vale. Entonces, pecharía o precio ese día, vale, o precio de eólica. Aí, esta é unha simulación, puxamos precio cero. É verdad, ainda que é unha simulación, que os días que chove moito, que hai moito vento, o precio pode chegar a ser cero, e de eólica pode chegar a ser cero, vale? Pero, bueno, despois aquí habría que engadir os dereitos de contaminación de emisións, que eso é un dato importante de que por que cando entra o gas e o carbón sube o precio. Unha, porque o mercado, por exemplo, do gas, radicado fundamentalmente en Ámsterdam, ten moita volatilidade financeira, e que fai que o precio suba, é como se estuveramos nunha bolsa de valores, e ademais están os dereitos de contaminación. Canto máis contaminante, pois iso tamén fai subir o precio. Por iso nos interesa que entren as renovables, porque abaratan o precio do kilovatio hora que ao final temos que pagar. Ollo, a isto tamén temos que sumar impostos, temos que sumar as peaxes de que a electricidade vaya polos cables da luz, hai máis elementos de custo a engadir, pero o que sería o funcionamento do sistema maximalista de prezos sería este. Bueno, e para finalizar, que aquí non me vou a meter, porque está despois o profesor Lavandeira, falará desto, bueno, pois un sistema fósil, claro, produce emisións. No proceso de xeración, vale? O que é o proceso de refino, por exemplo, do propio petróleo, do consumo do gas natural, bueno, pois esas xeracións van ad hoc á estructura dese sistema fósil. Por exemplo, se aquí vemos as emisións de CO2 per cápita por, digamos, grandes bloques xeográficos de consumo, pois temos o caso de Estados Unidos, que este ano 2022 foi disminuindo, bueno, pois seguramente debido ás políticas enerxéticas postas en marcha, tamén a posibles deslocalizacións productivas, pero no caso de China, sube. China sigue concentrando a preocupación desde o punto de vista mundial, e vemos tamén aí timidamente India. Non a perdamos de vista, porque India vai a ser a gran protagonista, se non a xa, no panorama enerxético mundial. Moi ben, e que ten que ver en todo este panorama? Que teñen que ver as enerxías renovables? Bueno, como lles comentei, son fontes de produción de electricidade, fundamentalmente, cando falamos da eólica, solar mariña, da fotovoltaica solar, etc. Pero, de momento, teñen unha labor complementaria, e esa é, en principio, digamos, a súa función. Permiten aforrar emisións con respecto ás fontes fósiles. Sí, no proceso de xeración, sí, pero, ollo, solo no proceso de xeración. Cando construímos un parque eólico, cando construímos un horto solar, igual que cando construímos unha central fósil, utilizamos cementos, utilizamos formigón, hai maquinaria pesada, hai emisións tamén. Pero no que é a xeración, non. Comparativamente non as hai ou son moito menores. Polo tanto, decimos que as renovables si son verdes, teñen moitas vantaxes, pero non son actuacións de impacto cero. Comparativamente o impacto é moitísimo menor, pero non é nulo. Calquera actuación que se faga sobre o medio ten un impacto. Que lle pregunten ás comunidades onde se están establecendo, por exemplo, parques eólicos. Despois, por que temos enerxía eólica? Bueno, temos enerxía eólica porque realmente temos enerxía solar, é dicir, a enerxía solar é a orixe, e se temos en conta os principios da termodinámica, así se justifica. A orixe para ter, ao final, produción eólica, enerxía eólica. É porque unha empresa, a que sexa que se vai a encargar da explotación, pois fixo unhas medicións nese terreno durante polo menos 5 anos e veu que había recurso vento óptimo.
Dito de outra forma, veu que había recurso suficiente para que houvese unha explotación industrial óptima. Se non houbera recurso vento óptimo ou se non houbera radiación solar óptima, non se vai a instalar ningún parque eólico, nin se vai a instalar ningún horto solar. Iso temos que telo claro. Ten que haber unha garantía para que haxa un retorno económico. É unha actividade onde se vai a facer un investimento para obter un beneficio a cambio. Pero, como comentaba antes, teñen límites, e os límites son moi importantes. Límites económicos. Son actividades intensivas en capital. Por exemplo, compre recordar pois todo o que pasou desde o ano 2008 prácticamente hasta o ano 2018, que moitas promocións eólicas e incluso fotovoltaicas non se levaron a cabo porque as empresas promotoras non dispoñían do capital suficiente. Así, a grosso modo, e o mellor podo me equivocar, pero teño aquí unha persona experta diante que me pode corrixir, prácticamente, falando de eólica, a instalación de 1 megavatio pode estar sobre 1 millón de euros que podamos necesitar, e seguramente o mellor ainda máis. Hai límites técnicos, claro, límites técnicos que veñen non solamente na velocidade do desenvolvemento da tecnoloxía e na compra da mesma, sino tamén, se non teño litio suficiente, se non teño indio suficiente, se non teño rubidio suficiente, non vou poder elaborar as placas solares ou non vou poder fabricar moitos dos componentes dos aeroxeneradores. E ese é un problema que estamos sufrindo xa. E, polo tanto, canto menos oferta teña desos recursos críticos, que vai a pasar? Vai a subir o precio. E cada vez, pois un aeroxerador vai a ser máis caro, ou unha placa solar pode ser máis cara. De calidade estamos falando. Pero tamén os territoriais, e son fundamentales. É dicir, unha comunidade local sobre a que se asenta calquera actuación enerxética, sea un parque eólico, sea unha planta de base fósil, sea un horto solar, ten un impacto no que é xa o cambio do entorno, unha afectación sobre o que pode ser a actividade económica cotiá. Pode pasar, por exemplo, no caso de eólica moitas veces se di, bueno, sitúase nun monte que non ten nin outro tipo de actividade. Bueno, o propio monte ten o seu valor, entonces eso sería cuestionable. E por outro lado, temos que ter en conta unha cuestión. Se miramos, por exemplo, con Dinamarca, que é o país pioneiro neste tipo de actuacións, en Dinamarca o primeiro que fixeron por regulación, por lei, é establecer o que se chama solar eólico. Un solar eólico é un terreno apto para a explotación industrial e, polo tanto, ten que ter unha valoración e unha remuneración como tal. Solar eólico. Dista moito, pois, das remuneracións que tradicionalmente se están dando aquí. Ou cando unha comunidade local, por este tipo de actuacións, se lles interrompe o suministro de agua potable que tiñan, ou as vías de comunicación que tiñan, por exemplo, ou se colocan os aeroxeradores a distancias de seguridade que non son tales distancias de seguridade, que, polo tanto, provocan ruídos, rotura de cristales. Démonos conta dunha cuestión. Por exemplo, os aeroxeradores que temos agora distan moito dos aeroxeradores que se colocaron, por exemplo, no ano 2008 ou no 2012. Son moito máis altos, moito máis anchos, moito máis potentes, e, polo tanto, as dimensións son maiores. O impacto ten que ser maior, aínda que teñan, e non é por facer publicidade, un motor Siemens que é dos mellores que hai, máis silenciosos e con menos vibración. O impacto está. E non me olvido do impacto visual. Por exemplo, vou ir agora a pensar a eólica mariña, non ten nada que ver a ubicación dos parques eólicos mariños que poda haber no mar en frente de Dinamarca, de Alemanha ou de Suecia, cos que se poidan situar donde a costa así o permita en España, nas 5 demarcacións que temos consideradas. Hai límites xurisdiccionais, non solamente entre administracións públicas, que tamén nas competencias, por exemplo, no ámbito fiscal, do que corresponde tributar por unha vía ou por outra, etc. Como lles comentaba, teñen unha labor importantísima no que é a produción de electricidade. Neste entorno, nesta previsión de cara ao escenario 2050 de emisións cero, pois vemos que dentro das enerxías renovables, aquí incluíse a hidroeléctrica, pois a hidroeléctrica é unha das que máis vai a tirar. Pero claro, a hidroeléctrica, a produción dos embalses, de que depende? Pois tamén está notablemente afectada, como non podía ser de outro xeito, polo cambio climático. Se non temos un réxime de chuvias máis ou menos constante ou óptimo para esa produción, non vai haber produción en cantidade desde o punto de vista desos embalses. E
E despois temos tamén a produción nuclear. A nuclear non é renovable, a nuclear é química, como lles comentaba antes, pero xunto que as renovables son as dúas grandes figuras no que é a produción de electricidade a nivel mundial e tamén a nivel, digamos, de España. Xa para ir acercándonos ao final, quería concretar a importancia que ten chamarlle a cada cousa polo seu nome. Porque moitas veces, cando falamos de recursos renovables, queremos que todo é renovable, e non é exactamente así. Cando falamos de recursos renovables, falamos de renovables en sentido amplo. Son aqueles que, bueno, aínda que sean limitados, son os que hai reposición de stock. O dito de outra maneira, vámonos esgotando, pero a medida que os vamos consumindo, pódense repoñer. Bueno, pois entón habría que falar dos continuos, que son aqueles que non se esgotan, pois mentras que haxa enerxía solar, que é o fundamental da vida sobre a Terra, a eólica solar, e despois temos a biomasa, que a biomasa sería renovable en sentido estrito. A biomasa sí que se pode esgotar, e podese esgotar se a consumimos a un ritmo moito máis intenso que o que sería o seu ritmo natural de regeneración. Entonces, bueno, neses recursos renovables estamos unindo recursos de base biótica en base á vida e a bióticos tamén. E aquí vemos como esta estrutura de xeración eléctrica mundial que antes les facía referencia, pois sigue tamén estando asentada, pois por exemplo, en China prodúcese electricidade, sí, con parques eólicos, pero fundamentalmente ca queima de carbón, ca súa correspondente emisión de CO2 á Terra, e de gas, etc. Igualmente, nestes escenarios que estamos prevendo de cara ao ano 2050, en ambos coincide unha aposta clara pola solar fotovoltaica e tamén pola eólica, sería a segunda, que con máis claridade, digamos, no estadio intermedio de políticas enerxéticas, pero, en calquer caso, aquí todavía temos que ter cuenta cales van a ser os límites dos minerais e materiais que vamos a ter para que isto se poida realizar na intensidade e na velocidade que demanda o sistema. Relacionado con isto, está un termo moi importante, que é a famosa trampa de enerxía. E isto que significa? A trampa de enerxía xa estiven introducindo na explicación desde hai xa uns minutos. Que quere dicir? Quere dicir que é moi importante ter en conta as reservas de materias primas críticas para poder levar a cabo esta transición ecolóxica. É dicir, para poder instalar parques eólicos, ou plantas fotovoltaicas, etc., ou plantas mixtas, incluso co hidróxeno, na velocidade e na cantidade demandada para facer esa transición, temos que saber se vamos a dispoñer de materiales críticos suficientes. Pero, ademais, temos que ter en conta outra cuestión importante, e é que como se leva a cabo o proceso de extracción e transformación desos materiales críticos, porque xa a propia Axencia Internacional de Enerxía, ou o profesor Óscar Carpintero da Universidade de Valladolid, ou nós mesmos aquí en Santiago de Compostela, podemos demostrar que, a medida que estamos extraendo máis de esos materiales, porque queremos facer máis instalacións renovables, estamos ao mesmo tempo queimando máis enerxías fósiles para poder realizar ese proceso de extracción. Entón, algo estamos facendo mal. Algo estamos facendo mal. E estas cuestións temos que telas en cuenta. Sí, temos que apostar polas enerxías renovables, aí está a cuestión, pero o mellor temos que facelo dunha maneira diferente, menos intensiva, botando man, por exemplo, de economía circular. Antes lles falaba do exemplo do que pasou na fábrica de Stellantis. A fábrica Mercedes, Toyota, por exemplo, que a fabricación de coches eléctricos, a parte de anunciar que xa van a retirar do mercado determinados coches, salvo que se pidan especificamente polo cliente, están buscando no mercado de segunda man, no mercado da reciclaxe, como lle chaman eles, esos elementos dos microchips que tanto necesitan porque xa lle sale moi caro ou moi tarde ir a buscalo, digamos, ao mercado de primeira man. Entón, esta cuestión temos que tela en conta. Temos que ter en conta o límite físico. Estamos nun planeta que é finito e onde a disposición de determinados recursos é finita. Non se renovan á velocidade que nos gustaría. Ou, ao mellor, acabarán, en algún caso, esgotándose e non se poderán reproducir. Entón, isto a que leva? Isto a que leva a que, se se estrangula esa oferta,
pero se presiona sobre a demanda, ao final o que vai a pasar é que van a aumentar os prezos desas materias primas críticas. É que é unha relación de mercado inexcusable. Por exemplo, no ano 21, o precio do litio, do cobalto, do cobre, do níquel, do aluminio, que son imprescindibles para este tipo de actuacións, pasaron do 25%, aumentaron o precio pasado do 25% ao 40%, dependendo do material que se tratara. E o impacto non é nada desdeñable a nivel de produción e a nivel de sociedade. Pero como se levan a cabo, ademais, esos procesos de extracción? Temos que pensar onde están estes materiais radicados. O que nós chamamos o novo colonialismo, o neocolonialismo, esta nova forma de obter esos recursos, porque, en certa maneira, estáse replicando prácticas que se desenvolveron noutras épocas. É dicir, neses territorios sacan os recursos, quedan cos impactos dese proceso de extracción, tanto físicos, químicos, ambientais, etc. E incluso os impactos sobre o proceso de construcción. É dicir, como é ese impacto global a través da análise do ciclo de vida? Fundamental. Non o podemos deixar de lado porque aí temos claves importantes desde o punto de vista dese análise. Aquí o poden ver o que é a previsión desde ahora mismo hasta 2030, 2050, do que van a ser o aumento dos precios do cobre, das siliconas, dos materiais raros e do litio. E a tendencia é, en calquera deles, claramente alcista, fundamentalmente por escaseza. Ben, a onde nos leva isto? Xa para ir rematando. Bueno, esta crise económica multifactorial é realmente unha crise que debemos de estudiar desde o punto de vista da economía ecolóxica. A economía ecolóxica é moi rica, moi ampla nesta perspectiva e nos di que algo fundamental, a economía, a sociedade, está dentro dun entorno máis amplo. Aquí está, como di o profesor Naredo, é dicir, estamos dentro do entorno da biosfera. O límite marca a biosfera. Esos son os recursos que hai. E con eso temos que funcionar. Entonces, se iso é así, hai unha metodoloxía, a do metabolismo socioeconómico, que nos permite entender e incorporar na análise esos límites. É dicir, o metabolismo socioeconómico que nos di teña usted en conta e analice e valore cales son os fluxos de materiais e enerxía que necesita un entorno, un territorio para funcionar e con quen se realizan esos intercambios. E aí poderá haber esos impactos sociais, económicos, territoriais, físicos e, sobre todo, de uso dos residuos, porque moitos residuos poden volver a incorporarse ao proceso productivo e permítenos aforrar, digamos, comprar novos recursos novos. É dicir, hai residuos que todavía poden ter, digamos, unha vida útil máis longa. Entón, incorpóreos usted. Entón, aí o que nos permite é usar un marco analítico moito máis amplo que nos permita considerar, bueno, pois ese impacto ecolóxico, tanto a pegada ecolóxica como a mochila ecolóxica, como actúa, como afecta esa instalación sobre o entorno, ou que cantidad de materiales leva incorporados desde que se crea hasta que desaparece, como o caso da mochila ecolóxica. Bueno, pois, tendo isto en mente, a aportación do profesor Naredo, bueno, pois cando falamos de crise ecosocial, o que temos que ter en conta é que temos que poñer en valor, por encima de todo, a relación que hai entre a sociedade, en este caso, o sector enerxético, nun entorno de sustentabilidade, pero non deixando de lado os límites físicos. E aí, as enerxías renovables, sí, teñen un papel fundamental, pero ese proceso metabólico social non pode deixar de lado eses límites, porque senón o que vai a facer é cerrar e deixar de funcionar. Bueno, pois aí é onde hai que poñer a fortaleza. Convídoos a que entren a visitar o Mapa Mundial de Justicia Ambiental, que foi diseñado polo profesor e polo grupo de Joan Martínez Alier desde o ano 2013 e que nos pode dar unha imaxe do que son as lesións. En este caso, estes puntos negros, todos que aparecen por aí, son lesións provocadas no mundo por actuacións de enerxías fósiles. Pero alén de moito máis ampla, e podémolo ver por disposición de recursos naturais, por sobreexplotación de recursos pesqueiros, por actuacións renovables. Bueno, Europa e España queda prácticamente como se fora un vestido de lunares, absolutamente invadida. E nos dá unha lectura importante de
que é o que se pode estar facendo mal e onde se pode facer mellor. E xa para acabar, que pasa en Galicia? Que debemos ter en conta en Galicia? Bueno, estamos no entorno do European Green Deal, do Pacto para a Economía Azul, para a Economía Verde. Temos moi claro que a partir das conclusións da COP21, bueno, pois hai que reducir as emisións GEI. Bueno, o modelo enerxético de Galicia ten particularidades, pero está dentro dun modelo enerxético máis amplo que o de España, non? Entonces, sí, hai unha clara contribución a nivel renovable, pero todavía hai cuestións que corrixir, non? Se, por exemplo, entran na web de Red Eléctrica de España, estes datos son de onte, podemos ver como é a estrutura de xeración de tecnoloxías, non? Entón, aí nos permiten ver prácticamente en tempo real como van contribuindo, pois en este caso, o color verde é a eólica, no caso da naranxa, pois temos aí a contribución solar fotovoltaica, entón, imos vendo como están entrando no noso sistema a distintas tecnoloxías. Obviamente, isto tamén ten que ver cas condicións climatolóxicas ou cas tensións xeopolíticas que poida haber en ese momento que nos pode provocar que non nos chegue gas natural ou petróleo, que esperemos que non sexa así, pero todo é posible. Se vamos aos datos que publica a Xunta de Galicia, están publicados e revisados en maio deste mesmo ano, aquí está ilustrado o que lles comentaba antes. Está a enerxía primaria, que é a enerxía básica que vamos a transformar, e aquí hai unha lectura clave para Galicia que temos que ter en conta. Estos datos estánnos a decir que dos 11.411 gigawatts que necesitamos, importamos máis do que temos. En enerxía primaria, Galicia importa. Importamos, pois que é o que importamos fundamentalmente? Importamos gas natural e importamos crudo de petróleo. Que é o que temos? Bueno, pois temos, por exemplo, produción, en este caso, pois en eólica, temos produción hidráulica, etcétera, etcétera. Esta é unha diferenciación importante, porque moitas veces se di automáticamente que Galicia exporta porque ten de máis. Hai que saber o que exportamos. Cuidado con eso. No que é a enerxía primaria, importamos máis do que temos. Por lo tanto, importamos para despois poder exportar. Esa sería un pouco a explicación lóxica. Vale? E despois aquí vemos o que sería a exportación. Temos, sempre hai perdas, cada vez son menores pola optimización das infraestructuras, pero hai perdas no sistema, e despois está a disponibilidade, é dicir, aquí se estaría a transformación. Esta sería a enerxía secundaria, a disponible para usos enerxéticos. E a partir de aí o que facemos é, bueno, pois vai para o consumo propio, para Galicia, e vai tamén para a exportación. Entonces, tendo en conta esta lectura, consumimos Galicia 5.390, descontados antes as perdas, e exportamos 4.530. Entón, sí, exportamos, pero consumimos máis do que chegamos a exportar. Son os datos últimos publicados pola Xunta de Galicia, revisados, aínda non hai un mes. Aquí vemos a evolución desa enerxía primaria galega importada, dese balance enerxético de Galicia. É dicir, en color verde temos a galega e en color laranxa pois temos a que se importa, que prácticamente está como estaba, porque no 2016 un 80%, no 2022 un 79%. Entón, sí que fomos mudando, depende tamén do consumo, depende de moitas cuestións internas e productivas, pero as cifras están aí. Esta sería a xeración neta de electricidade, é dicir, enerxía secundaria. Bueno, pois na xeración neta de electricidade o 65% é renovable. Sí, claro, somos unha potencia renovable. Hidráulica, eólica, biomasa e outro tipo de transformacións. Sí, isto é certo. E, bueno, pois aí temos fundamentalmente, bueno, pois dentro desa orixe renovable, que é 1.317 sobre 2015, bueno, pois a contribución máis que destacada da eólica, seguido da gran hidráulica. Bueno, eu sempre falo da hidráulica en global, sea grande ou mini, porque vai todo prácticamente no mesmo sector. Vale? E aquí temos a súa evolución. Bueno, pois como isto foi mudando desde 2005, antes da crise sistémica, hasta a actualidade. Bueno, pois en verde, que está renovable, bueno, pois no 2005 tiña aí unha participación do 37,9% e agora estamos casi que no doble, 65,4%. Por lo tanto, sí, estamos nunha sintonía de transición enerxética.
Transición ecolóxica, bueno, eso son palabras maiores, pero sí, está mudando o esquema. E, por exemplo, o carbón, bueno, pois vai desaparecendo, lóxicamente, polos cambios previstos, tanto nas dúas factorías das Pontes e de Meirama, como todos sabemos. Pero, por exemplo, temos unha participación do gas natural que pasou do 3,2 ao 26%. Vale, entonces, hai que velo todo en conxunto e son importantes sempre os matices, porque nos matices poden estar a veces esas claves. E tamén, cos datos publicados polo propio Balance Enerxético de Galicia, en termos de potencia, tendo en conta as centrais que están instaladas en Galicia, bueno, pois a eólica, en termos de kilovatio, e a hidráulica son as que máis contribúen, vale? Son os datos pechados, como digo, deste último balance enerxético que, aínda que foi revisado no ano 2024, corresponde aos datos de 2022. Con respecto a eólica xa, para acabar, porque á tarde vai a estar o profesor Xavier Simón, e me imagino que vai a falar disto. Todos sabemos que Galicia foi unha potencia eólica de renombre a nivel mundial, sobre todo líder en España e na Unión Europea. Se temos en conta esta imaxe do Atlas Eólico Mundial, pois o representa claramente tanto no ámbito terrestre, que quizás se ve con menos claridade, como no ámbito marino, que aí é onde quero ir tamén. É dicir, este color vermello é o que é a intensidade de vento, en este caso medida a 100 metros de altura. Canto máis vermello, canto máis intenso ese color, indica que máis óptimo é o recurso. Por tanto, sí, hai riqueza para a explotación eólica terrestre, pero sobre todo marítima. Por exemplo, na demarcación canaria, que está ali ao fondo, pois esa riqueza desde a medición técnica é incontestable. Con respecto a esta eólica mariña, solamente moi timidamente quería decir, porque estamos as persoas que forman parte do meu equipo, dúas doctorandas que teño a honra de que están facendo comigo a tese de doutoramento en este momento, están avanzando en esta cuestión. Tal como está a situación en este momento en España, co plan aprobado polo Ministerio de Transición Ecolóxica e que está en pleno proceso de resposta das alegacións, está aquí o noso experto en lei, senón que me corrixa. O que hai que decir é que se aprobaron 5 demarcacións é o reparto, digamos, da costa de España en 5 territorios onde hai condicións óptimas para a explotación eólica mariña. A demarcación norte é onde está Galicia, en Galicia corresponden, hai plantexados parques eólicos no que sería máis ou menos en frente á costa de Vigo e no norte de Lugo, en frente da Mariña. Bueno, aquí, como sempre, igual que na eólica terrestre, compre recordar que é importante aprender do pasado e non repetir erros e ter en conta unha avaliación global. Que me refiero con avaliación global? Non deixar de lado parte dos axentes implicados, que é como pasou en todo o proceso de desenvolvemento terrestre. Isto que se está a decir non é ninguna utopía, porque antes se falaba de Dinamarca empezou con este procedimento no ano 1973 e sempre tivo claro que nesa política enerxética tiñan que estar presentes todos os axentes implicados. Quizáis por eso, e sin ser un modelo perfecto, os problemas de falta de aceptación social, de inseguridade xurídica, son, cando menos, anecdóticos. Que rasgos distingue esta situación en Galicia? Un modelo de desenvolvemento eólico que na actualidade pode dicirse que a propiedade do 88% da potencia eólica instalada está en mans de fondos de inversión internacionais. E o 12% no que sería capital, porque aínda que o capital non ten patria, é dicir, en mans de empresas con capital de Galicia ou de España. Así que fondos de inversión que están radicados en Luxemburgo, en Qatar, en Gran Bretaña, que están radicados, por exemplo, en Estados Unidos, son os que son, ao final, propietarios dos beneficios. Sí, aquí paganse impostos, sí, aquí se crean postos de traballo, pero os beneficios marchan para lá. Non é un modelo de produción integral e, polo tanto, isto provoca tensións sociais e falta de aceptación. E, ademais, tal como avaliou no seu momento o profesor Xavier Simón, o 40% da potencia instalada estaba situada en zonas de protección ambiental, en zonas de rede natura, que é un detalle tamén a ter en conta. Como lles comentaba antes, en este momento hai
unha parte importante de proxectos eólicos paralizados por decisión xudicial, fundamentalmente por incumprimento das disposicións ambientais, e no que corresponde á pobreza enerxética, este dato que temos aquí é a pobreza enerxética oculta por comunidades autónomas, que sale do último informe publicado pola Cátedra de Enerxía e Pobreza da Universidade de Comillas. E, aínda que é verdade que Galicia, afortunadamente, non está nas comunidades autónomas que ten un impacto máis grave desta pobreza enerxética oculta, sí que se unimos todos os indicadores, como antes les comentaba, merece atención detallada a esta cuestión para poder corrixir a situación. Que nos queda? Pois simplemente acentuar o triálogo enerxía, biosfera e materiais. Estes tres elementos teñen que ir de man. Se queremos chegar a ese modelo de emisións cero ou de quentamento global mínimo, o único que hai que facer é ter en conta esos límites, que hai metales escasos e que os vamos a necesitar para poder transformar nunha realidade esa transición enerxética. E para iso temos que cambiar o modelo de consumo e o modelo de produción. Non o podemos facer de forma inmediata, isto ten que ser gradual, pero hai que facelo, porque antes lles falaba do famoso peak oil. Eu me lembro agora de estar nunha reunión con técnicos de Repsol onde me confirmaban que, por exemplo, para poder explotar un pozo petrolífero, en algún caso, podían pasar hasta 20 anos desde que tiñan a primeira medición. Quero entender que a mellor había determinadas cuestións técnicas ou físicas que podían ser dificultosas, pero, vamos a poñer un máis de 10 a 20 anos. Unha economía, unha sociedade non pode estar esperando por un parón de tanto tempo. Entón, claro, necesitamos valorar e cuantificar cal é o capital mineral do planeta. Sabémolo? Temos que telo en conta. É dicir, canto temos de ouro, canto temos da prata, canto temos do indio, do teluro que necesitamos para a fotovoltaica, para a eólica, canto temos deso? Ou para os catalizadores, ou para simplemente facer unha transformación nuclear. Necesitámolo, necesitamos sabelo, é algo fundamental. Calquera empresa necesita saber canto ten de materias primas para poder producir e colocar o seu produto no mercado. Pois no ámbito enerxético global exactamente o mismo. Hai que ter tamén en conta o impacto global da degradación, cal é o impacto ecolóxico desa dispersión dos materiais, desde que se extraen, onde se extraen, como se realiza ese proceso, e como aquí conversen en cuestións tan importantes como disposicións do dereito internacional. Como se ten que facer esa xestión global dos recursos sin pisotear os dereitos humanos das comunidades afectadas? O dereito é unha ferramenta clave en esta actuación. Non solamente a base física, que, por suposto, ou as novas prácticas contables, pois o dereito tamén é fundamental a ter en conta aquí. E, como non, necesitamos transición política, transición económica e transición cultural. Temos leccións recentes que debemos ter en conta. A pobreza enerxética xa vemos que se realiza con rapidez. Todavía a mobilidade de persoas e de mercaderías a gran escala depende do petróleo e, aínda esa dependencia existe. Entón, aplicar, como se di moitas veces, sentido común para que isto se poida realizar dunha forma ordenada e, sobre todo, sostible. Moitas gracias pola súa atención. Moitas grazas, Rosa.